Son Alberto Moital Cerviño, ocupo a Concellerías de Patrimonio, Arquivo e Centros Museísticos. Bueno, estamos diante do novo edificio, digamos, centro cultural da biblioteca máis o arquivo. Esta é a Biblioteca Torrente Ballester. Agora mesmo alberga o servicio do arquivo do Concello de Bueu, que xa é o terceiro traslado que resulta. Primeiro estuvo na Casa do Concello, en segundo lugar estivo en Cela, e en terceiro, pois, recentemente, o ano pasado, pois, truxémolo pa aquí e abrimos o servicio este ano. O Concello de Bueu é un dos 9 que si conta con un servicio de arquivo, con un arquiveiro, digamos, de forma permanente. De aí a importancia, porque consideramos que o arquivo é un dos motores principais dun concello, xa que este reside en que, ademais da súa importancia cultural, pois a nivel interno para a administración no seu día a día é bastante importante. Tamén a propia cidadanía pódese beneficiar deste servizo para a búsqueda de antecedentes familiares, de licencias de obra ou calquer cuestión co seu lugar ou parroquia. Administramos o que é o arquivo e dentro do arquivo atopámonos con unha ferramenta que é superútil, que é o Atopo, que é unha ferramenta a nivel da Deputación da Pontevedra, na que engloba os diferentes concellos, no que podemos atopar hasta máis de 2,2 millóns de documentos, entre eles están os documentos do Concello de Bueu. É tan fácil como nun buscador, Google, etc., poñer Atopo e aí podedes atopar, como podedes mirar logo nas imaxes, pois diferentes documentos, tanto a nivel escrito como a nivel audiovisual, vídeos, curtas, etc., que versan sobre as nosas diferentes parroquias. A maiores, como curiosidade, pois tamén podedes ver o documento máis antigo que custodiamos no noso concello, que data de 1503, no momento dos Reis Católicos. É un foro dunha venda do Casal de Piñeiro, na parroquia de Beluso, e logo pois, a maior parte desa documentación que logo nos atesoramos e que salvagardamos a nosa memoria de todos os habitantes de Bueu, céntrase máis no século XIX e século XX. O arquivo, en definitiva, é tan importante para un pobo, xa que cando un se esquece dos seus pasos pode volver a este edificio a recuperar o que é a súa identidade.